Aqueles que se animen a realizar as súas compras este sábado en Noia poderán mercar cun desconto do 20% en preto de 30 establecementos comerciais da vila. A Asociación Noia Histórica volve a poñer en marcha unha nova edición do Sábado Negro, que ademais dos descontos repartirá rascas premiados con 5 euros para consumir nos establecementos hostaleiros da vila. É unha campaña que tiene moito éxito. Este ano contamos con 30 establecementos adheridos a Noia Histórica que ao longo da jornada del sábado van a tener un 20% de descuento. De la misma manera, con esas compras, también le vamos a entregar unos rascas, que tengo aquí uno, que están premiados con 5 euros. Y después los agraciados los van a poder canjear en 25 establecimientos de hostelería durante el sábado y el domingo, también todos los establecimientos de hostelería adheridos a Noia Histórica. De la misma manera, junto con los rascas, también entregaremos unos tickets de chocolate con churros a partir de las 6 de la tarde, hasta fin de existencias. A Concellería de Comercio volve a colaborar con esta iniciativa que contribúe a dinamizar a todo o tecido económico do municipio, dada a gran afluencia de xente que adoita a chegarse a tarrúas comerciais durante toda a xornada. Quizá tamén hai que pensar que nos momentos nos que estamos a vivir, un 20% en compras que un veciño pois tiña pensado facer, pois pode significar moito, os tempos non son bons. Creo que este tipo de campaña tamén lle fai pensar ao comerciante que, bueno, que pode ter cabida, que pode salir desta crisis, non, na que estamos a vivir. Tamén nos coincide con esa gala final da mostra de curtas, que eu creo que todo vai a facer que Noia, entre as actividades que eles teñen previstas, máis as nosas, pois podes disfrutar dun día en familia, comprar, que é o importante, e animar a todos os comerciantes a que lle vai a ben, gracias a Noia Histórica por este tipo de iniciativas. As tendas permanecerán abertas ata as 9:30 da noite para facilitarlles as compras aos máis rezagados.